después de 8 jornadas, a 0 Bergantiños, otro partido que se decidió en los últimos minutos. Con este tanto que van a ver ahora, o remate de Iván González dende a frontal da área. Ahí toca Bosa e Iván González coa perna esquerda, axusta o balón ao pau. Está pasando por moitos apretos o Aspontes, un equipo de bo toque, bo fútbol, non acaban de chegar os resultados e aí estivo a victoria do equipo das Pontes. Rápido de Bouzas 0, Aspontes 1, Bergantiños 0, Vilalonga 0, Estradense 1, Alondras 3, Racing de Ferrol 2, Ribeira 1, Racing Vilalbés 1, Ourense 3, Deportivo B 1, Cultural Areas 3, Betanzos 1, Galín 2, Sanxenxo 0, Pontevedra 2, Somozas 2 e Dorneda 0, Cerceda 1. Clasificación, Ourense, líder, despide así a primeira volta, 42 puntos, campeón de inverno, o Clube Deportivo Ourense. Cerceda segundo con 40 puntos, o Alondras terceiro con 39, os mesmos que ten o Racing Vilalbés. Eses equipos xogarían polo ascenso, está relativamente cerca o Deportivo B con 36, o Pontevedra ten 34, o Rápido de Bouzas ven a continuación con 30, vexan onde anda xa o Racing de Ferrol, oitavo con 26 puntos, nada máis e nada menos que a 13 deses postos de loitar polo ascenso. Con 26 está tamén o Ordes. Por abaixo, 15 puntos para Betanzos, 14 para o Lalín, que vai reaccionando nas últimas xornadas, pecha o Sanxenxo con 8.